Bem-vindo ao canal Historia sobre NI. Se gosta do que facemos, non se esqueza de subscrever e gostar. Decembro de 1980. A Guerra Fría atingiu o seu clímax. En Suffolk, a 13 kilómetros da pacata cidade de Ipswich, aniñada entre as árbores centenarias da floresta de Rendlesham, encóntranse dúas das bases militares máis secretas da NATO na Europa. A Race Bentwaters e a Race Woodbridge son oficialmente bases da Forza Aérea Británica, mas están sob controlo da Forza Aérea dos Estados Unidos desde 1951. Albergan ollivas nucleares capaces de reducir o continente a cinzas radioactivas en poucos minutos. A súa presenza é clasificada no máis alto nivel. Os habitantes locais saben apenas que os militares norteamericanos e as súas familias viven atrás de vedazóns altas, criando un pequeno pedazo de América no corazón do interior de Inglaterra. A base ofrece todas as comodidades de casa: bares, restaurantes, lojas. Para os joves homes e mulleres aquí alocados, é a primeira experiencia de vida nun país estrangeiro. Está na liña da frente do confronto con a Unión Soviética, prontos para activar a retaliación nuclear a cualquier momento. Mas neñún deles está preparado para o que vai acontecer nos últimos días de decembro de 1980. Os acontecimentos que se desenrolan nas profundezas sombrías da floresta de Rendlesham van avalar a súa compreensón da realidade e mudar para sempre a vida de todos os envolvidos. Esta é a historia de como un turno nocturno común se transformou nun pesadelo que asombrará a aqueles que o testemunharan durante décadas. 26 de decembro de 1980, 3 horas da mañá. O turno da noite na RAF Woodbridge é unha rotina. O Boxing Day, o día seguinte ao Natal, é un período en que a maioría dos militares está de folga. As patrullas de seguranza realizan patrullas de perímetro de rotina. O sargento Jim Penniston, veterano de 26 anos do Servizo de Seguranza da Forza Aérea dos Estados Unidos, está na sala de servizo cando recebe unha chamada invulgar. O sargento de voo Stephens relata vía radio luces extrañas observadas no portón leste da base. Inicialmente presúmese que se trata de unha aeronave accidentada. Penniston recebe ordens para se dirixir inmediatamente para o portón leste para se encontrar con as patrullas Policia 4 e Policia 5. Trátase do soldado de primeira clase John Barrows e do sargento de voo Stephens, que ya se encontran no local a observar o misterioso fenómeno. A falta de un briefing detallado alarma o experiente sargento. Normalmente todas as operaciones son meticulosamente planeadas e coordenadas. Un desvío extraño dos procedimentos padrano é o primeiro sinal de que a situación está fora do común. Penniston, acompañado pelo soldado de primeira clase Edward Cavanagh, dirígese para o portón leste nun carro con luces azuis intermitentes. A noite de inverno en Suffolk é fría e clara, con boa visibilidade. Ninguén suspeita aínda que esta viaxe marcará o inicio de un dos encontros con ovnis máis documentados da historia. No portón este, Penniston encóntrase con Barrows e Stephens. Os tres soldados perscrutan a escuridán da floresta de Rendlesham tentando discernir a orixen das extrañas luces. Stephens faz unha observación que atrae a atención de todos os presentes. Non caíu, aterrou. A pesar destas palabras alarmantes, Penniston aínda se inclina para a teoría da queda do avión e contacta a seguranza central a través do radio, pedindo para falar con o sarxento xefe de voo de ambas as bases, o sarxento mestre J.D. Chandler. As luces na floresta continúan a piscar e a moverse entre as árbores. Son multicoloridas: vermello, azul, branco, laranja. O seu comportamento é inconsistente con os destrozos de un avión accidentado ou de un incendio. As luces pulsan rítmicamente como que controladas pela inteligencia. Os animais en quintas próximas comezan a mostrar sinais de inquietazón. O ladrar de calles e o mugido ansioso de vacas piden ser ouvidos. Barrows descrevería máis tarde no seu depoimento. A floresta estaba en chamas e era posíbel ouvir os animais da quinta a facer moito barulo. A atmosfera ficou cada vez máis tensa. Os soldados experientes perceberon que estaban a lidar con algo invulgar, mas aínda tentaban encontrar unha explicación racional.
Neñún deles estaba preparado para o que a patrulla iría encontrar ao aventurarse na floresta. Peniston decide organizar unha patrulla exploratoria. O procedimento padrão exixe que, en caso de suspeita de queda de adián, sella realizada unha investigación no local. Cavansac permanece con o carro como contacto con a base, en cuanto Peniston e Burrows seguen a pé para a floresta en dirección á fonte das extrañas luces. Son quase 3:30 da mañá. Os dois soldados, armados con lanternas e radios, entran no denso matagal da floresta de Rendlesham. Árbores centenarias érguense a súa volta como siluetas escuras, os seus ramos entrelazados no alto, bloqueando quasi por completo o ceu. As follas do ano pasado estalan sob os pés e os ramos secos estalan. O ar está frío e húmido, impregnado do cheiro das agullas dos piñeiros e da vegetación en decomposición. As luces extrañas fican máis brillantes a medida que se aproximan. Peniston descrevería máis tarde no seu depoimento. Directamente al este do Portón Leste, a aproximadamente 2,5 kilómetros de distancia, nunha grande área arborizada, unha grande luz amarela brillante emanaba de cima das árbores. No centro da área iluminada, mesmo no centro, ao nivel do solo, había unha luz vermella, intermitente a intervalos de 5 a 10 segundos. Os dois homens movíanse cautelosamente, sen saber o que esperar. O seu treino exixía extrema cautela ao explorar un obxeto descoñecido. Mas nada na súa experiencia militar os tiña preparado para o que estaban prestes a encontrar. Abrindo camiño por entre a densa vexetazón, Peniston e Burrows emergen súbitamente nunha pequena clareira. O que ven diante deles desafía cualquier explicación racional. No centro da clareira encóntrase un obxeto triangular, con aproximadamente 2 a 3 metros de altura e a mesma largura na base. A súa superficie parece metálica, escura, mas emitindo o seu propio brillo. Símbolos extraños, que se asemellan a hieróglifos ou pictogramas, están espallados pela superficie do obxeto. Brillan con unha luz amarelada fraca, criando un padrón surreal no corpo da nave descoñecida. A luz vermella que viron a distancia emana do topo do obxeto e, de facto, pulsa a intervalos regulares. Peniston sente o corazón bater máis depresa. Todos os instintos gritan por perigo, mas a curiosidade e o sentido do deber obríganno a continuar a explorar. Dá un paso enfrente, depois outro. O obxeto parece completamente inmóvel, mas de alguma forma vivo. Un ligeiro zumbido emana dele, sentido máis pelo corpo do que ouvido pelos ouvidos. O ar enredor do obxeto treme, como sobre asfalto quente no verán. Peniston percebe que está perante unha tecnoloxía que ultrapasa tudo o que a humanidade xa coñeceu. No seu depoimento posterior descreverá a sensación. Fiquei impresionado con a tecnoloxía, e sin, con a percepción de que esta non era unha aeronave, que podería ter sido fabricada en 1980 ou mesmo hoxe. Vencendo o medo, Peniston aproxímase do obxeto a unha distancia de aproximadamente 50 metros. Ve claramente que se trata de un dispositivo mecánico, como escreve máis tarde no seu depoimento. Era definitivamente de natureza mecánica. A superficie do obxeto parece quente ao toque, non quente, mas visiblemente máis quente do que o ar circundante. Peniston toma unha decisión que mudará a súa vida para sempre. Estende a man e toca na superficie do misterioso dispositivo. O material parece liso, quase vítreo, mas con unha textura interna. No momento do contacto, Peniston é atinxido por unha sensazón extraña, como se unha descarga eléctrica estivese a percorrer o seu corpo, mas sen dor. As imaxes comezan a cintilar na súa mente. Secuencias de uns e ceros, código binario, que en 1980 aínda non era amplamente coñecido do público. As visoes percorren a súa mente a unha velocidade incrível. Ve coordenadas xeográficas, datas, símbolos cuso significado non compreende. Tudo isto acontece nunha questán de segundos, mas parece unha eternidade. Peniston pega instintivamente no seu bloco de notas e comeza a anotar os símbolos que ve. A súa man móvese quase automáticamente, trazando longas fileiras de uns e ceros. Non comprende o que está a escrever,
mas sente unha necesidade avasaladora de resistar esa información. Só 30 anos máis tarde se tornará claro que escreveu unha complexa mensaxe codificada contendo as coordenadas GPS de monumentos antigos con unha precisán de 7 casas decimais, unha precisán inatingíbel en 1980. De repente, o objeto comeza a subir lentamente no ar. O zumbido intensifícase e a luz vermella comeza a pulsar máis rapidamente. Penniston recúa, aínda incrédulo. O objeto sobe acima das copas das árbores, paira por un momento e depois desaparece no ceo noturno con unha velocidade incríbel. Non a son, neñún vestigio da súa presenza, a non ser 3 depresións distintas no solo, formando un triángulo equilátero. Cada depresón ten aproximadamente 18 centímetros de diámetro e 4 centímetros e medio de profundidade. Penniston e Burrows están no medio da clareira, tentando comprender o que aconteceu. Os seus radios estalan con estática. As súas lanternas piscan e apáganse. Os equipamentos electrónicos compórtanse de forma extraña, como se expostos a un forte campo electromagnético. Ambos os homens se senten desorientados. O tempo parece esticado. A realidade turba. Perceben que testemuñaron algo imposíbel, algo que non debería existir, de acordo con todas as leis coñecidas da física. Mas os seus ollos viran. As súas mãos tocaran. Os seus instrumentos resistaran. Era real. En silencio regresaron ao portón leste, onde Cavanzag os aguardaba. Precisaban de elaborar un relatorio sobre algo indescritível. Como poderían explicar aos seus superiores algo que eles propios mal comprendían? Como poderían convencer os outros da realidade do imposível? Ao regresaren ao portón este, Penniston, Burrows e Cavanzag tentan analizar o sucedido. As testemuñas están en xoque. No seu depoimento, Cavanzag escreverá máis tarde. Pensamos que as luces viñan detrás da floresta, pois nada era visível en cuanto pasábamos pela floresta arborizada. Vimos un brillo perto do farol. Mas a medida que nos aproximábamos, descobrimos que era unha casa de quinta iluminada. A súa versión dos acontecimentos difere significativamente da de Penniston e Burrows, criando as primeiras incoherencias nos relatos das testemuñas. Burrows declarará no seu depoimento. Conseguimos ver o farol, por iso dirixímonos a ele. Seguímolo durante cerca de 3 kilómetros antes de percebermos que diña do farol. Estas discrepancias nos relatos serán objeto de debate nas próximas décadas. Os céticos alegarán que os militares confundiran a luz do farol de Orford con un ovni, mas o testemuño de Penniston difere radicalmente do dos seus colegas. É o único que alega ter tido contacto próximo con un objeto mecánico. A patrulla regresa á base por volta das 4 da mañá. Deben relatar o sucedido ao comando. Mas como poden descrever algo en que eles propios mal acreditan? Penniston decide apresentar os factos da forma máis obxectiva posível, sen embelezar ou minimizar. O seu relatorio indicará unha distancia de 48 metros até ao obxeto e indicará claramente a súa natureza mecánica. Na mañá de 26 de decembro, o comando da base organiza unha inspección ao local. Un grupo de oficiais chega á clareira onde Penniston observou o obxeto. Descobren 3 depresones distintas no solo, dispostas en triángulo equilátero. Cada depresón ten 18 centímetros de diámetro e 4 centímetros de profundidade. As marcas parecen recentes e o solo circundante está lixeiramente carbonizado. A vexetazón circundante está danificada. Ramos de árbores partidos, relva amolgada e evidencias de algún tipo de impacto violento. Un dos oficiais tras unha cámara e resista os rastos que encontrou. Estas imaxes tornarse-á unha parte importante da base de probas do incidente. Os militares notan aínda que os animais nas exploraciones próximas aínda están a comportarse de forma inquieta. Os agricultores queixanse que os seus rebaños se recusan a entrar nas áreas dos seus pastos que ladellan a floresta. Os cães ladran a noite toda e os gatos escóndense e non saen dos seus esconderixos. Este comportamento está frecuentemente asociado á capacidade dos animais en tiren fenómenos anómalos. O xefe de seguranza da base, o coronel Ted Conrad, recebe relatorios dos seus subordinados.
A información é tan invulgar que decide conducir unha investigación máis aprofundada. No entanto, a base non pode recoñecer oficialmente o incidente debido ao sisilo da súa misión. Cualquier publicidade podería levar a descoberta da implantación de armas nucleares en solo británico. Por conseguinte, todos os materiais son confidenciais e as testemunhas son instruídas a permanecer en silencio sobre o incidente. Mas os eventos non se fican por aquí. 2 días depois, a floresta voltará a atrair a atención con luces misteriosas. O comando da base analisa a información recollida e tenta encontrar unha explicación racional para os acontecimentos. Están a ser consideradas varias teorías, testes secretos realizados pelos militares británicos ou americanos, un balón meteorológico, fenómenos atmosféricos invulgares e até unha posible provocación da inteligencia soviética. A Guerra Fría está en pleno andamento e cualquier actividade invulgar é vista pelo prisma da rivalidade entre superpotencias. O subcomandante da base, o tenente coronel Charles E. Holt, un oficial pragmático e de reputación impecável, trata os relatos dos seus subordinados con cepticismo. Veterano con 50 anos de servizo no Vietname, Japón e Coreia, está habituado a confiar máis en factos do que en boatos. Na súa comprensión do mundo, non há lugar para os ovnis e outros fenómenos fantásticos. Holt decide investigar pessoalmente a situación. Caso esta se repita, pretende desmascarar as teorías absurdas que circulan entre os militares. Nas súas memorias posteriores, descrevería a súa atitude na altura. 99% dos avistamentos de ovnis ten unha explicación lógica. É por iso que os acontecimentos de 26 de decembro de 1980 me incomodan. Entrei na floresta con esa convicción. E saí con o factor 1% a atacarme. A 27 de decembro, Holt asiste a un jantar de oficiais na RAF Woodbridge, onde discute o incidente con os seus colegas. A maioría dos oficiais tende a acreditar que houve unha identificación errada de un fenómeno de rotina. Mas por volta da medianoite, o tenente Bruce Englund irrompe no refeitorio con o anuncio: o ovni regresou. Novas luces son avistadas na floresta. Holt decide liderar pessoalmente unha patrulla e por fin aos rumores de unha vez por todas. Nas primeiras horas do día 28 de decembro de 1980, o tenente coronel Holt reúne un grupo de soldados para unha segunda vistoría á floresta de Rendlesham. A patrulla inclui o sargento Adrian Bustinza, o sargento Nevils, o soldado de primeira clase Ball e varios outros soldados. Holt transporta consigo un grabador Lanier portátil, un grabador de casetes en miniatura que utiliza para gravar memorandos. Esta decisión revelarse-á profética, pois a grabazón audio que cría tornarse-á un dos documentos máis importantes da historia da ovniloxía. É quase 1:00 da mañá cando a patrulla se dirixe para o portón nascente. Desta vez, ten equipamento profesional, un contador de radiación AN/PDR27, holofotes potentes e cámaras. Holt está cético, mas preparado para unha investigación completa. Inicialmente, o grupo diríxese para o local do primeiro incidente para examinar as marcas ali deixadas. Sobe os holofotes, as depresións no solo parecen aínda máis distintas. Holt liga o contador de radiación e comeza a facer medicións. O dispositivo mostra niveos elevados de radiación no triángulo de marcas, 0,07 miliroentgens por hora, en comparación con un nivel de fundo de 0,03 a 0,04 miliroentgens por hora. Estas leituras son registradas en filme. Estamos a 45 metros ou máis do ponto de impacto original, o mellor, suspeito, registra Holt nun grabador. Estamos con un pequeno problema. Non consigo facer o lightol funcionar. Paréceme algún tipo de problema mecánico. Holt aínda non suspeita que esta noite va mudar radicalmente a súa comprehensión da realidade. Por volta das 2:00 da mañá, en cuanto a patrulla de Holt investiga o local do primeiro incidente, luces extrañas voltan a aparecer na floresta. Desta vez, varias persoas testemunhan en simultáneo. Ok, estamos a aproximarnos da área agora, a cerca de 7,5 a 9 metros de distancia.
Rexista Holt no seu gravador, descrevendo a aproximación da fonte do novo brillo. Temos un objeto a piscar a vermello. Há definitivamente algo ali. A grabaseo inclui as voces dos outros membros da patrulla e as súas animadas conversas de radio coa base. A atmosfera tórnase cada vez máis tensa a medida que o grupo se aproxima da fonte da luz. Parécete un ollo a piscar, comenta Holt, observando a luz vermella pulsante entre as árbores. Agora estamos a ver o que parece ser un rayo a descer en dirección ao solo. É irreal. A grabaseo transmite o momento real dos acontecimentos, o estado emocional das testemuñas e as súas tentativas de descrever o imposível. O audio é ocasionalmente interrompido por estática, o que pode indicar o efeito dos campos electromagnéticos nos equipamentos electrónicos. Ao fundo, óuvense comandos abafados, conversas pelo radio e o farfallar do grupo que se desloca pela densa floresta. Non se trata de unha grabación encenada. É un documento en tempo real, captando o desenrolar de acontecimentos incríveis. A cualidade do som e as reacciones espontáneas afastan a posibilidade de falsificación. A luces extrañas a norte, continúa Holt, rodando o gravador para un lado e para o outro, tentando captar tudo o que se pasa. A súa voz revela unha crescente excitazón e desconfianza en relación aos seus propios ollos. A medida que os acontecimentos se desenrolan, a grabazón de Holt reflete o crescente espanto e medo das testemuñas. La veñele do sul, vindo agora na nosa direzón. Rexista o tenente coronel, observando o movimento de unha das fontes de luz. Toda a floresta se iluminou con unha luz vermella. Vello unha luz a surgir acima da floresta, movéndose na nosa direzón. Parou. Agora está a moverse novamente. A voz do experiente militar revela a genuína sorpresa de alguén confrontado con algo completamente inacreditável. O grupo continúa a observar durante varias horas. Segundo Holt, ven non un, mas varios objetos. 3 objetos semellantes a estrelas foron vistos no ceu. 2 objetos a norte e un azul, todos aproximadamente 10 graus acima do horizonte. Descreveu máis tarde no seu memorando oficial. Os objetos movíanse rapidamente, con movimentos angulares acentuados, e exhibían luces vermellas, verdes e azuis. Os objetos a norte parecían elípticos a través de unha lente de 8 a 12 veces. Depois, giraban en círculos completos. As observazones continuaran até ao amañecer. Os objetos a norte permaneceran no ceo durante máis de unha hora. O objeto azul permaneceu visível durante 2 a 3 horas, periódicamente enviando un feixe de luz para baixo. Tudo isto foi rexistado en filme e nas memorias de varias testemuñas en simultáneo. Na mañá de 28 de decembro, o comando da base tiña non só depoimentos de testemuñas, mas tamén unha grabazón audio en tempo real a confirmar os acontecimentos. Holt, que chegara á floresta como un céptico, partiu con unha comprehensao completamente diferente da realidade. O día 29 de decembro de 1980 tornouse un día de reflexión. O comando da base enfrentaba un dilema. Como lidar con a información que desafiaba a experiencia militar normal? Por un lado, as testemuñas eran militares treinados e de reputación impecável. Por outro, os seus testemuños descrebían acontecimentos que desafiaban todas as leis coñecidas da física. O tenente coronel Holt decidiu compilar un relatorio oficial para o Ministerio da Defensa británico. De acordo con os acordos entre os Estados Unidos e o Reino Unido, as forzas armadas norteamericanas son obrigadas a informar o lado británico sobre cuaisquer incidentes que posan afectar a seguranza do territorio británico. Holt compreendía a sensibilidade da situación. Un relatorio demasiado detallado podería levantar cuestiones indeseadas sobre as actividades da base. Un relatorio demasiado breve non conseguiría transmitir a gravidade do incidente. Escolleu un medio termo, redigindo un relatorio seco e factual, isento de emociones e especulaciones desnecesarias. A 13 de janeiro de 1981, Holt asinou un memorando intitulado Luces inexplicables, dirigido ao Ministerio da Defensa británico. Neste documento unilateral expoi os factos básicos do incidente, datas, horas, número de testemuñas e descrizóns dos fenómenos observados.
O memorando non é confidencial, o que permite que se torne un documento público no futuro. Na madrugada de 27 de decembro de 1980, estaba un día atrasado en relación á data, dúas aeronaves de patrulla da Forza Aérea dos Estados Unidos, do lado de fora do portón leste da RAF Woodbridge, observaran luces invulgares do lado de fora do portón traseiro, na floresta. Comeza o documento. Enseguida, apresenta un resumo dos acontecimentos das dúas noites, incluindo probas físicas e leituras do radiómetro. O memorando conclúi: numerosas persoas, incluindo os abaixo asinados, testemuñaran os acontecimentos descritos nos parágrafos 2 e 3. O Ministerio da Defensa británico recebeu o memorando de Holt en janeiro de 1981. O documento chegou á secretaria de Simon Whedon, que supervisionaba os asuntos relacionados con ovnis no Ministerio da Defensa. A reación británica foi impresionante na súa indiferenza. As autoridades consideraran o incidente de rotina non merecedor de unha investigación seria. A posición oficial foi simplesmente: o evento non representou unha ameaza á seguranza nacional e, por tanto, non foi investigado como unha cuestión de seguranza. Esta abordaxe deixou os militares americanos perplexos. Esperaban unha resposta máis seria aos relatos de objetos non identificados nas inmediazones de instalaciones militares estratégicamente importantes. A falta de interese británico deu orixe nas primeiras suspeitas de un posible encobrimento. O doutor David Clark, consultor do Arquivo Nacional, que examinou posteriormente a resposta do Ministerio da Defensa ao memorando, viría a descobrir que os británicos apenas conduciran unha investigación superficial, nem sequer entrevistaran testemunhas, limitándose a rever o relatorio escrito. Numa entrevista de 2010, Clark confirmou: as miñas entrevistas con o persoal envolvido confirmaron a natureza superficial da investigación do Ministerio da Defensa e non encontraron probas de cuaisquer outros relatos de incidentes por parte das forzas aéreas dos Estados Unidos ou do Reino Unido para alén do memorando Holt. Entretanto, a vida en Ben Waters e Woodbridge continúa como sempre, mas a atmosfera mudou para sempre. As testemuñas do incidente séntense isoladas. Son tacitamente avisadas de que discutir o sucedido é desaconsellável. A primavera de 1981 trouxe as primeiras tentativas de abafar o incidente. As testemuñas do incidente, Peniston, Burrows, Holt e outros, foron levadas a comprender que cualquier discusión adicional sobre os acontecimentos era indesellável. Ninguén foi oficialmente prohibido de falar sobre o incidente, mas criouse unha atmosfera que sufocou cualquier tentativa de publicidade. Os militares compreenderon que as súas carreiras poderían ser prexudicadas se insistisen na súa versión dos acontecimentos. Peniston e Burrows sentiron a presión de forma especialmente aguda. Eran os máis próximos do objeto misterioso. O seu testemuño foi o máis detallado e por iso o máis perigoso na perspectiva da versión oficial. Nos meses seguintes ambos comezaron a presentar problemas de saúde. Peniston desenvolveu dores de cabeza crónicas, disturbios do sono e períodos de desorientación. Burrows sofreu sintomas semellantes. Os médicos non conseguiron encontrar unha causa física para os seus problemas. Só décadas máis tarde, estes sintomas serían diagnosticados como trastorno de estrés postraumático. En 1981, o TEPT aínda non era unha condición médica amplamente recoñecida. Holt, como oficial superior, séntese máis seguro, mas tamén compreende que unha investigación máis aprofundada pode prejudicar a súa carreira. O coronel Ted Conrad, comandante da base á data do incidente, mantén unha posición de completo silencio. Cuando o investigador Phil Klass o contacta para unha entrevista en 1984, Conrad caracteriza todo o incidente como apenas un bando de tipos a brincar na floresta. Esta frase tornarseá unha das máis citadas na historia do incidente de Rendlesham, mas reflete a posición oficial do comando e non as conviccións persoais dos envolvidos. 1983 marca un ponto de viraxe no incidente de Rendlesham. A 3 de junio, o memorando de Holt tórnase público grazas á Lei de Liberdade de Información dos Estados Unidos. Robert Todd, representante da organización Citizens Against UFO Secrecy, CAUS,
recebe unha copia do documento da Forza Aérea dos Estados Unidos. Curiosamente, os militares norteamericanos descartaron a súa copia do memorando, considerando aparentemente sen interese, e foron obrigados a solicitar unha copia ao Ministerio da Defensa británico. A publicación do memorando causa sensación nos círculos ufológicos. Pela primeira vez, un documento militar oficial describe detalladamente o contacto con objetos non identificados. A imprensa británica retoma a historia. O News of the World surge con un título gritante na primeira páxina: OVNI a terra en Suffolk, e é oficial. A atención dos media transforma o incidente silencioso nunha sensaceno internacional. Os xornalistas comezan a procurar testemunhas e os habitantes locais recordan os extraños acontecimentos de decembro de 1980. A floresta de Rendlesham tórnase un local de peregrinazado para ufólogos de todo o mundo. No mesmo ano, os investigadores obtiveron acceso a unha copia da grabazón audio de Holt. Infelizmente, a grabazón foi copiada para equipamento antigo, e moitas das conversas de fundo son inaudíveis. No entanto, o conteúdo central da grabazón impresiona os ouvintes. A voz de Holt, as súas reacciones en tempo real, e os comentarios de outras testemunhas crían unha sensación de presenza durante estes acontecimentos incríveis. A fita torna-se um dos documentos mais importantes da história da ovniologia, a primeira gravação áudio em tempo real de um avistamento de OVNI por um oficial militar de alta patente. Em meados da década de 1980, foram publicados os primeiros livros sobre o incidente de Rendlesham. Em 1984, foi publicado Desastre Celestial, uma conspiração cósmica, de Jenny Randles, Dot Street e Brent P. Butler, o primeiro estudo detalhado dos acontecimentos. As autoras entrevistaram testemunhas, analisaram documentos e examinaram a cena. O seu trabalho lançou as bases para todas as pesquisas subsequentes sobre o incidente. Jenny Randles, que relatou o caso pela primeira vez ao London Evening Standard em 1981, tornou-se uma das principais especialistas no incidente de Rendlesham. No entanto, com o passar do tempo, a sua posição evoluiu. Em 2010, ela expressou dúvidas sobre a origem extraterrestre dos acontecimentos. Embora alguns mistérios permanezan, podemos probavelmente dizer que nenhuma nave alienígena foi vista na floresta de Rendlesham. No entanto, ela recoñeceu que un fenómeno aéreo non identificado de origen descoñecida podería ter causado algúns dos acontecimentos. En 1984, unha copia do que viría a ser coñecido como a fita Holt caíu nas mãos dos investigadores. O Sci-Fi Channel adquiriu posteriormente a grabazón orixinal, documentando a investigación de Holt sobre un avistamento de OVNI na floresta de Rendlesham, en decembro de 1980. A análise da grabazón revelou que non tiña sido editada ou alterada. Trátase de unha grabazón genuína e en tempo real dos acontecimentos, tornándose un documento histórico inestimable. Os céticos ten tentado encontrar explicaciones alternativas para os avistamentos, apontando o farol de Orford e estrelas brillantes como posíveis fontes dos OVNI. No entanto, estas teorías non conseguen explicar todos os detalles dos relatos das testemunhas, particularmente a descrición de Peniston de un encontro próximo con un objeto mecánico. A década de 1990 trouxe novas revelaciones e contradizones ao incidente de Rendlesham. En 1997, o investigador escocés James Easton obteve acceso aos depoimentos orixinais das testemunhas da primeira noite, compilados para o coronel Holt. Estes documentos, agora de dominio público, revelan discrepancias significativas entre os relatos de diferentes testemunhas. Edward Cavanagh afirma no seu depoimento: «Pensamos que a luz viña detrás da floresta, pois nada era visível en cuanto pasábamos pela floresta arborizada. Vimos un brillo perto do farol, mas, a medida que nos aproximábamos, descobrimos que era unha casa de quinta iluminada. Chegamos a un miradouro onde pudemos determinar que o que estábamos a perseguir era apenas o farol a distancia». John Burroughs afirma aínda no seu depoimento: «Podíamos ver o farol, por iso camiñamos na súa direzón. Seguímolo durante cerca de 3 kilómetros
antes de percebermos que viña do farol. Apenas o testemuño de Peniston difere radicalmente, descrebendo un encontro próximo con un objeto mecánico. Estas discrepancias fornecen un soporte adicional para os céticos, mas os defensores da hipótese extraterrestre salientan que Peniston se aproximou máis do objeto e as súas observacións foron as máis detalladas. Durante este período, comezaron tamén a surgir probas de que o incidente pode ter afectado un maior número de persoas do que se supuña inicialmente. Algúns habitantes locais relataron ter visto luces extrañas nas mesmas noites, mas os seus testemuños non foron prontamente rexistados pelas autoridades. A década de 2000 asistiu a desclasificación de documentos adicionais e ao surgimento de novas probas. En maio de 2001, o Dr. David Clark, da Universidade Sheffield Hallam, obteve acceso aos documentos do Ministerio da Defesa sobre o incidente de Rendlesham, de acordo con o Código de Prácticas para o acceso á información gobernamental. En 2008, estes arquivos foron transferidos para o Arquivo Nacional e ficaron totalmente disponíveis ao público. Unha análise dos documentos confirma a superficialidade da investigación oficial conducida pelas autoridades británicas. As entrevistas de Clark con o comandante da base, o coronel Conrad, o comandante da base británica, Donald Morland, e Simon Whedon, que recebeu o memorando do Ministerio da Defesa, confirman que as autoridades apenas conduciran unha investigación superficial, sen siquer entrevistar testemuñas. En 2005, o canal Sci-Fi descubriu que o coronel Holt posuía documentos adicionais sobre o incidente que nunca tiña tornado públicos. Estes materiais inclúen dados de radar e depoimentos de operadores de radar nas bases de Bentwaters e Watisham, que alegadamente avistaran objetos non identificados na noite do incidente. Holt afirma que os operadores estaban relutantes en falar públicamente até a reforma debido aos recellos pelas súas carreiras. Teño a confirmación de que os operadores de radar da Bentwaters viran un objeto cruzar a súa liña de visón de 96 km en 2 a 3 segundos a millares de kilómetros por hora, cruzar novamente a súa liña de visón, parar perto de unha torre de agua, observáranno e víranno entrar na floresta onde nos encontrábamos, dice Holt a BBC. Estas revelazoes acrecentan unha nova dimensón ao incidente, suxerindo que os objetos non identificados poden ter sido detectados por medios técnicos e non apenas visuais. En 2010, Holt asinou unha declaración jurada autenticada resumindo os alegados acontecimientos do incidente de Rendlesham e chegando a unha conclusión abrangente. Acredito que os objetos que vi de perto eran de origen extraterrestre, e que as axencias de inteligencia dos Estados Unidos e da Gran Bretaña tentaran, tanto naquela época como agora, minimizar a importancia do que aconteceu na floresta de Rendlesham e en Bentwaters, na RAF, utilizando técnicas de desinformación ben practicadas. Esta declaración faz de Holt o oficial militar de máis alta patente a declarar formalmente a súa crenza na origen extraterrestre dos ovnis con base na experiencia persoal. A súa posición gerou debate entre apoiantes e céticos. Os apoiantes vénna como unha confirmación das súas teorías, en cuanto os céticos salientan que a declaración foi escrita 30 anos após os acontecimentos e pode conter erros de memoria. No entanto, a credibilidade de Holt como oficial militar con unha reputación impecável dá peso ás súas palabras. No mesmo ano, Jenny Randles expresou públicamente dúbidas sobre a natureza extraterrestre do incidente, referindo: embora algúns misterios permanezan, podemos probablemente afirmar que neñuma nave alienígena foi vista na floresta de Rendlesham. Podemos tamén afirmar con seguranza que o foco subxacente dos acontecimentos foi unha serie de interpretaciones erradas de coisas mundanas encontradas en circunstancias non tan mundanas. A súa posición reflete a evolución das opiniones mesmo entre os investigadores orixinais do incidente. O estado actual do caso continúa tan controverso como há 4 décadas. En 2014, foi publicado o libro Encontro na floresta de Rendlesham, a historia interna do caso de ovnis máis ben documentado do mundo. Encontro na floresta de Rendlesham, a historia interna do caso de ovnis máis ben documentado do mundo. A historia interna do caso ovni máis ben documentado do mundo.
coautorado por Nick Pope, John Barrows e Jim Penniston. Pope, antigo funcionario do Ministerio da Defesa que traballou no proxecto OVNI do goberno británico de 1991 a 1994, tras unha perspectiva gobernamental única para a análise dos acontecimentos. O libro contén documentos inéditos obtidos a través da Lei de Liberdade de Información e depoimentos detallados de testemunhas chave. Nesta obra, Penniston fala públicamente pela primeira vez sobre o código binario que, segundo ele, le foi transmitido telepáticamente durante o seu contacto con o obxeto. Penniston afirma ter sido asombrado por visoies de secuencias de uns e ceros durante 30 anos após o incidente. Só en 2010 decidiu anotar estas visoies e recorrer a especialistas para decifrar o código. A análise mostra que o código contén coordenadas de monumentos antigos, as pirámides de Gizé, Stonehenge, templos na illa de Naxos e outros sitios arqueolóxicos. A precisión das coordenadas con 7 casas decimais era inatingível en 1980 con os sistemas GPS entón en uso. Los escépticos salientan que Penniston podería ter obtido estas coordenadas a partir de fontes modernas, mas los defensores da teoría paranormal véenna como proba da autenticidade do seu contacto. A controversia permanece por resolver. En 2018, surgiu unha nova versión sensacionalista do incidente. David Clark, un investigador británico de OVNIs, relatou a alegazón de que o incidente foi unha farsa orquestrada pelo SAS como un acto de vinganza contra a Forza Aérea dos Estados Unidos. Segundo esta teoría, en agosto de 1980, o SAS conduciu unha operación de paraquedas na base da RAF Woodbridge para testar a seguranza de un depósito nuclear. As tropas americanas terán maltratado as forzas especiais británicas após a súa captura, o que serviu de motivo para a subsecuente vinganza. Esta versión suxere que o incidente foi unha operación cuidadosamente planeada, utilizando tecnoloxía avanzada e técnicas de influencia psicolóxica. No entanto, esta teoría non explica todos os detalles do depoimento das testemuñas e carece de probas convincentes. Testemuñas chave rexeitan vehementemente a teoría da farsa, apontando para a realidade dos vestixios físicos e para as consecuencias a longo prazo para a súa saúde. Penniston e Barrows continúan a sofrer de problemas de saúde, que atribúen a exposición a factores descoñecidos durante o incidente. Os seus registros médicos mostran sintomas consistentes con exposición a radiación ou exposición a fortes campos electromagnéticos. O Departamento de Asuntos de Veteranos dos Estados Unidos recusouse inicialmente a ligar as súas doenzas ao servizo, o que levou a unha batalla legal que durou anos. Hoxe, máis de 40 anos após os acontecimentos, o incidente de Rendlesham continúa a ser un dos casos máis documentados e controversos da ovniloxía. O local tornouse unha atracción turística. En 2005, la Comisión Forestal utilizou fundos de lotaría para criar un trillo de ovnis na floresta de Rendlesham. En 2014, foi erguida unha escultura baseada en deseños de testemuñas. Millares de turistas visitan a floresta todos os anos, na esperanza de testemuñar con os seus propios ollos o local de un dos encontros máis famosos da historia. A comunidade científica continúa dividida na súa avaliación dos acontecimentos. Os céticos apontan para posibles explicaciones convencionales, o farol de Orford para as luces no ceo, un meteoro para o avistamento inicial, estrelas brillantes para os objetos semellantes a estrelas. Brian Dunning, na súa análise de 2009 para o podcast Skeptoid, conclúi: sen sesión, tudo o que o coronel Holt relatou na súa grabación audio e memorando escrito ten unha explicación perfeitamente racional e banal. No entanto, os defensores da teoría paranormal realzan que as explicacións céticas non conseguen esclarecer completamente todos os detalles, especialmente o relato de Penniston sobre un encontro próximo con un obxeto mecánico. As discrepancias nos relatos das testemuñas que os escépticos ven como evidencia da falsidade das observacións son interpretadas pelos defensores do OVNI como resultado de diferentes graus de familiaridade con fenómenos anómalos. Os principais participantes dos eventos continúan a aderir ás súas versóns. Charles Holt, agora na casa dos 80 anos,
Da palestras regularmente en conferencias sobre ovnis, partillando a súa historia. En entrevistas recentes, subliña: entrei na floresta cético. Saí crente. Jim Penniston e John Burroughs tamén continúan a falar públicamente, partillando as súas experiencias con as novas xerazoes de investigadores. Insisten que as súas observazois aún reais e critican o silencio oficial en torno do incidente. En 2015, o The Telegraph noticiou que ambos sofren de perturbazón de estrés postraumático relacionada con os acontecimentos de 1980. A súa luta para que as súas doenzas estellan ligadas ao servizo continúa nos tribunais. Nos últimos anos, surgiran novos relatos de fenómenos extraños na floresta de Rendlesham. En 2019, un paseador de cães filmou luces brillantes en movimento no ceo acima da floresta, seguidas por un helicóptero da RAF. Estes avistamentos facen lembrar os acontecimentos de 1980, alimentando o interese pela área como un posíbel centro de actividade paranormal. O realizador Daniel Simpson, que filmou a longametraxe The Rendlesham Incident en locais reais, contou ao The Telegraph unha historia interesante. Ouviu recentemente de un home que alugou un dos edificios da antiga base de Bentwaters que aínda lá acontecen acontecimentos extraños. O incidente de Rendlesham vai moito alén de un simples avistamento de ovni. Tornouse un fenómeno cultural, simbolizando a contradizano entre a versión oficial dos acontecimentos e os relatos das testemuñas oculares. A historia demonstra como as autoridades lidan con a información que non se encuadra na estrutura aceite da realidade. A superficialidade da investigación oficial, as tentativas de supresón e a presón sobre as testemuñas crían unha atmosfera de conspirazón que alimenta teorías alternativas. Por outro lado, o escepticismo científico obríganos a analizar críticamente as evidencias e a procurar explicaciones convencionales para fenómenos invulgares. O incidente de Rendlesham continúa a ser un campo de batalla entre diferentes interpretacións da realidade. Para uns, é a proba da visitación de civilizacións extraterrestres. Para outros, é un exemplo de como os fenómenos comuns poden ser mal interpretados en condicións de estrés. A verdade pode estar algures no medio, na complexa interazón entre as observacións reais, a psicoloxía humana, a política oficial e as expectativas culturais. O que permanece inegável é que naquelas frías noites de decembro de 1980, algo aconteceu na floresta de Rendlesham que mudou radicalmente a vida daqueles que testemuñaran e deixou unha marca indelével na historia dos fenómenos non identificados. O debate continúa, mas os documentos mantense. O memorando de Holt, a grabazón audio, os depoimentos das testemuñas e as probas físicas. Cada nova xerazón de investigadores regresa a estes materiais, tentando encontrar unha resposta definitiva para a que están. O que aconteceu realmente na floresta de Rendlesham? Obrigado por ouvir. Se gostou desta história, subscreva o nosso canal para se manter atualizado com as novidades. Conte-nos nos comentários. Acredita em OVNIs? Talvez você próprio tenha visto algo